Eu levei grata sorpresa con xente que, bueno, que acababa de chegar, eu daba un curso de nivel elemental, e chegaban mesmo a escribir auténticas poesías. Saudade. Estar a esquecer, sen memoria, contemplando o vento que folle entre as pedras, as lembranzas, o baleiro. Sen embargo, hai recordos, morriñas en vaguas, só a choiva. Se cadra, pois que cemento vive de recordos. Se cadra, a saudade vive do pasado e instálase sen tempo, sen espacio, na memoria. En realidade, dentro dos participantes destes cursos, hai persoas con intereses moi diversos. Hai persoas que acoden a eles pois por unha preocupación de tipo sociolingüística. Hai outras persoas que acoden a eles para estudiar o galego como unha lingua románica máis, son sobre todo profesores ou investigadores de lingüística románica. Persoas, en cambio, que teñen un interese máis de tipo literario. Eu estou facendo o meu doutorado nos Estados Unidos. A miña especialidade é literatura galega. Dentro deste grupo, eu distinguiría, por unha parte, os interesados na crítica literaria e un grupo importante interesado tamén noutro aspecto que é fundamental de cara ao porvir da nosa cultura e da nosa literatura, que é a traducción de obras galegas a outras linguas. Hoxe, por exemplo, abundan xa traducións de obras ou de fragmentos de obras literarias galegas a linguas que hai uns anos eran impensables, como linguas como o romanés, ou como o polaco, ou como o húngaro, que economicamente e comercialmente parece que non eran viables para os nosos escritores, pois hoxe contamos, gracias á participación dos alumnos destes cursos, con traducións dos nosos escritores das mellores páxinas da nosa literatura a estas linguas. Non? E despois aínda outros alumnos que teñen, digamos, un interese xa menos relacionado co aspecto filolóxico da lingua e da literatura, que se centran máis pois no estudio de algún aspecto da nosa historia ou incluso da nosa musicoloxía e da nosa etnografía. Este ano, por exemplo, participou nos cursos aínda unha musicóloga polaca que está estudiando, por exemplo, todos os instrumentos da época medieval. Se queredes vir a Hungría, eu recomendaríavos
que primeiro si que veñades a ver a capital, que é Budapest, que cali viven 2 millóns de habitantes, e despois que visitades o resto do país, e podes ir a calquer lugar que para min que todos son bonitos, ¿no? Eu son de Valencia, podo dicir que de Valencia capital, e o que máis me gusta de Valencia é a súa xente, o trato, a maneira que temos de divertirnos e de entender a vida, é bastante vitalista e optimista.